Estás? Pois estou na Coruña. Estás na Coruña? Ai, Roberto, iches, ti que estabas facendo agora mesmo? Pois verbos. Iba che dicir se pode contar. Quen contaba? Quen contaba? Iches non colliu a primeira chamada, non colliu a segunda. Menos mal, Roberto, que contestaches a terceira. Non hai dúas sin tres. Roberto, É de que verdad. barrio da Coruña es? Pois dos mallos. Vivan os mallos. Viva. Pois mira, habrán aí pros mallos nada máis e nada menos que 250 euros. Solta o confeti. Vivan os mallos. Toma. Viva os mallos e viva Como debe Roberto. ser. Home, claro que sí. Grazas. Grazas por vernos, Moitas- Roberto, disfrutas. Gracias, Roberto. Moitas gracias. E feliz ano para todos. Feliz ano, Igualmente, que neno. sí. E feliz costo de xaneiro, meu Deus, que van vir esos 250 euros. Oe, en Albos, aí está a veciñanza, fai que te fai ese ramo de verea despois de 50 anos Qué sen bonito. facer o ramo, recuperaron esa tradición e están emocionadísimos. Qué bonito. Pusimos onda María porque ese ramo leva absolutamente de todo, dende colares de perlas ata bonecas, María. Mima. A este ramo non lle falta ningún tipo de detalle. Por non faltar non lle falta nin música. Hai que tedes aos pandereteiros que nos están amenizando esta tarde de traballo. Teresa, boas tardes. Boas tardes. Así dá gusto con música ou que? Hombre, unha maravilla con estes pandareteiros, me cache la mar, de verdad. Decía eu que non lle falta detalle ao ramo, pero eso sí que non mo esperaba, a muñeca aí arriba. Pues a muñequiña leva o ramo, ten que a levar aquí. Por qué? Por que simboliza isto? Bueno, porque sempre ou se lle puña un ramo de flores ou unha muñeca. Claro. Arriba Ajá. Claro, Chámaselle ramo, pero isto de ramo non é un ramo tradicional como nos podemos imaginar, non? non é un ramo, pero chamanlle así. Os nosos antepasados. Claro, dis que hai 50 anos, facía 50 anos que non se facía hasta que retomastes, non? Como foi ese traballo de recuperación da tradición? Pois mira, foi a cousa dos mozos de aquí do pueblo. Ai, sí? Sí. Teñen eles a culpa, entón. Sí, teñen eles a culpa que nos dixeron: "Ai, vos saberedes facer o ramo." E nos Foi dixeron- un reto. Un reto. Home. Eu dixen a miña irmá: "Laurinda, facemos o ramo do San Amaro." E dixo: "Facemos." Ai, a Laurinda que tamén está aí. Espera que vou con ela. Vou ali con ela porque eu vexo o ramo que é blanco, leva bolas rojas, bolas plateadas. Laurinda, a vos, como se vos ocurriu poñerlle estes colores ao ramo? Pois ocorriuse, fun eu a comprámolos así. E decidiches tú? Preguntei a miña irmá e dixo, pois traen os dous colores. Pero a ver- Entón trouxemos estes dous colores. Dime a verdad, ahora que non nos está escoitando naide. Toda esta xente que está aquí, uns grabando co móvil, os outros cas panderetas, todos axudaron a facer o ramo. Bueno, todos non. Aproveita para botarlle a bronca. Parte diles. Mira, dixeronme que o ramo leva un pan tamén. Si, leva unha rosca. Ai, sí. Sí. E como ten que ser esa rosca? Pois unha rosca redonda. Que O se xa, pon aí- a rosca redonda xa, pero dixeronme que tiña que ser sin sal. Ah, sí, sin sal. Bueno, ano pasado. Por qué? Por que sin sal? Porque din que senón que non colla bendición. Pois Se é leva importante. sal. Unha vez que vai procesionar, que colla a bendición do santo. Claro. Bueno, domingo entón San Mauro, a celebración. Sí. Xa está Domingo, todo preparado con este ramo. todo preparado. Preparados, listos ya para salir en Xa procesión. está. O santo xa está tamén postiño xa preparado. Xa para sair na procesión. Solo queda que non chova. Que non chova. Estivo día nada máis. Claro, se chove isto estropearase, non? Claro. É de papel. Sí. Cantos días vos levou facer o ramo? Bueno, a primeira vez levou uns 3 días. E esta vez? 4, dicen por aí. Uxe 2. Hoxe 2. Sí. Bueno, porque me dixeron por aí que había cousas adiantadas. Vou falar agora con Víctor, boas tardes, porque eu non sei se ti sendo veciño daqui de toda a vida recordas algunha vez unha procesión das de antes deste ramo. Non, non. Todavía non nacera cando foi a última vez que se fixera. Claro, e moitos anos diso, estiveches nas últimas dúas que si Sí, saliu. nas últimas dúas estuve. Var levar o ramo ao lombo? Sí, intercambiarémonos varios veciños para leválos entre todos. Os pequenos quizáis non que lle pesa Os moito. pequenos non, pero bueno, tamén colaboraron en todo. Colaboraron e seguro que van herdar esta tradición. Moitísimas grazas a todos os veciños por estar hoxe aquí e sobre todo que vos vaya ben nesa procesión o domingo e longa vida o ramo do San Mauro. Bueno, que imaxe máis bonita, o do ramo, sen dúbida, tradición recuperada, pero sobre todo, eses veciños todos xuntos nese centro social, maiores, pequenos, todos colaborando, iso é insuperable. Mañá sábado, día grande en Vigo, no IFEBI, das rondallas, 17 rondallas participando, competindo, todos dos arredores de Vigo, bueno, chegan a Taballón e demais, cuidado, A mí encantan as rondallas. Hello? Sí, gustame. A bandurria era. A bandurria encántame. A bandurria é unha cousa que a mí me fascina, despois vos lo conto. Pero, sabes que pasa? Que aí en Vigo están
Pois ensaiando os últimos acordes.